Sí, están un poquinho tortas. A lonxa é o primeiro punto de venta do peixe que se colle aquí nesta ría. Sabes como funciona a venta? Este edificio non era este, non era o que está ao lado. O pequeniño este que está ao lado. Vale? Naquele entonces pensade que en Sara nunha noite desembarcabanse en torno a 1 millón de kilos de sardiñas. 1000 toneladas de sardiña. Chamaban, cando chamaban esta vez o lonxeiro, aquí temos unha radio. O lonxeiro era o encargado de facer logo que funcionara a ruta. Claro. Chamaban, e o que facía era cando viñan os barcos, subía arriba e sonaba a sirena. A sirena escoitas en toda a Sara. Vale, desembarcaban aquí no cantil, metían o peixe na lonxa, o peixe pesábase e para dentro traían unhas mostras. Estaban, cada un tiña as súas bandexas, ou varias bandexas en función do tipo de peixe que tiña a bordo. Ben, empezábase a subastar. Chamábanse os subastadores, nesta sala só entraban os compradores. Os compradores entraban dentro, daban unha volta para ver o peixe que se iba a subastar, tiraban da caixa para fora, vían a sardiña, volvían a meter para dentro, e ademais empezaba a festa. Sentábase o lonxeiro, e o lonxeiro dicíalle a voz: subastamos o Olnadi. E vamos a subastar sardiña, 200 caixas, 500, as que foran. Vale? Pasábanse, vían a sardiña que era, e había que dicir unha récora de cousas. Había que dicir: esta sardiña ven do Campel, que é unha praia que nin Dios sabe onde está, pero había que dicir trae mezcla, ou non trae mezcla, ou ven de tal sitio, pescouse a tal hora, trae pouco hielo, trae moito hielo. É dicir, había que dar información sobre o que estaban vendo. Unha vez que daban información, había que vendela. A venda aquí é a holandesa. É dicir, fijas un precio de mercado, pois o día anterior, imaginademos que estamos en San Juan. A caixa de sardiñas vai a ir a 30.000 pesetas. Aquí establecías un precio de arrancada, no centro hai os miles de pesetas, nas radiales números grandes temos centos de pesetas, e nas pequenas temos 10, 15, 20, é dicir, de 10 en 10. Anima, despois a puxar? Temos as sardiñas do Olnadi, recién collidas. Os números vanse cambiando a man, empezan en 9.000, vanse cambiando a 8.000, 7.000. Avisamos de que vamos a empezar, ponte calado. Aquí non se pode dicir nada. Vale, empezamos a venta. A ver, ninguén se anima a puxar. Fíjate, esta é a ciudad normal que levaba anos. O que fan son intermediarios, é dicir, compraron a, non sei, a 6.520. Pois iso quere dicir que les van a vender a 7.800. Vale? É dicir, que temos aquí? A posibilidade de que todos entren e puxo mellor. Quen pense que pode vender mellor compra máis caro. O mariñeiro, o sea, os armadores ganan máis, eles ganan máis. Vale, isto é todo unha cadena. O mar é todo. O mar nunha vila como Sada é todo.